ata anterior, bueno, serían dúas, do ordinario e do extraordinario. E 7. Ata anterior. Bueno, as dúas actas anteriores. Do ordinario fai 2 meses e do extraordinario. Para un mes. Hasta uno. Todos. Decretos. Enseña Manolán que podemos pasar. Pues en todas listas. No hay que colar nada. Relación de cuánto. Cifras. Cifras de población. A día 1 de xaneiro de 2017, 1.330 habitantes. E os que de festa aquí. Hai que votar, non? Sí. Paso, non espera. Cal era o anterior? Non sei. O anterior Por era aquí. 1343. A día 1 de xaneiro de 2015. Só 2015. Eso votos a favor. Bueno, no siguiente punto incluímos a moción que dou no anterior pleno sobre a mesa, sobre o mercado artesanal en Congosto. Entonces, desde este grupo estamos de acordo co punto 1, co punto 2, o 3, que a exención de tasas, é que non hai ningún regulamento de tasas aprobado ahora mesmo, entón estarían todos os mercados exentos. E o da partida, agora o orzamento do 2017 está elaborado, que na Diputación xa elaborado, non se incluíu a partida porque non moi xustos. Pois, bueno, xa foi transcribir os outros puntos, pois estamos de acordo. O punto 6 incluído tamén. Sí, perdón, dixen que sí. Están neso, está ahora Fenosa, que ainda fixemos unha saqueta esta semana, que está pasando cable Fenosa, despois irá ao Javier, pasaba no cabo. Para retiraremos os postes. Vale. Hai algunha fecha xa... Empezarás a traballar a partir de agora, en setembro? Sí, sí. Estás en eso xa. Vale. A fecha concreta para facer a... O mercado teria que ser para o ano que ven. Este ano? Porque este ano que vamos parar unha andaina ali domingo, como sabedes. Eu sei alguén interesado en organizar, desde logo que o Concello ten a miña colaboración, se quero rapar o bar ou Nós, desde logo, colaboraremos en todo... o COS, ou quen queiras, por aquí, pois iso. Vale. Vale, pues por nosa parte estamos de acuerdo en retirar pues, que este ano non se incluan os orzamentos a cambio de que por parte do Concello haxe esa implicación para levar a cabo esta... Únicamente os artesanos propios cobran, os que teñen a cartixa. Entón, bueno, se non hai máis, votamos. Bueno, aquí temos un punto que é a cesión de instalacións municipais para a Casa Niño. Está o expediente incompleto, está a Diputación con il, porque isto non é un trámite fácil. Pasamos de ser punto de atención infantil a Casa Niño, entón vamos deixar a proposta sobre a mesa neste momento. Pero podenos explicar un pouco en que consiste. Sí. Ahora mesmo sabes que hai moi pouco negro na correría, como 6, porque abriu Casa Niño en Porqueira e outros concellos. Antes viñan aí. Entón, bueno, ahora mesmo non é rentable esa guardería. Hai 2 empleadas a xornada completa e unha media xornada. O cual, bueno, pasar a Casa Niño,
Pois é unha persona autónoma, iso funciona en varios concellos, que recibe unha subvención da Xunta. Entón, con iso pode ter hasta 5 nenos unha sola persona. É dicir, que concederíamos as nosas instalacións a un particular. Sí. Pero vamos a ver, hai poucos nenos, entre outras cousas, porque a guardería abriuse, sabes que se abriu moi fora de plaza. E moita xente que tuvo que buscar a vida. E aquí sempre houve moitos rapaces, Houve moitos porque non había as casas niño. Bueno, Por exemplo, porque non é a na casa culpa niño toda que xa disso. vivían aquí. O que pasa é que abriuse fora de plaza, houve xente que se tuvo que buscar a vida. Entón, se teño un plazo de inscripción aberta, non están vindo. Eu xa abrí matrícula para o curso que ven. Si Eso acaso. non me parece moi boa solución, pero bueno, se non hai outra... Se vos tendes outra, eu estou aberta aos nenos. Tratarías de unha cesión, non dunha concesión. Claro, unha cesión. Non gratuita para a persona que quere coller. Home, eu trataría de fer gratuita. Non sei, me decía o secretario de Diputación que igual hai que pôr un precio. Aunque sea moi baixo, sabes, como quitar as subastas. Pero queda Limitado, limitado. para darlle a oportunidade Para darlle a oportunidade que se a presente que toda, a aquí. toda a xente que se queira presentar, que faga cada unha a súa oferta, Claro. e que falaríamos de cesión, a cesión pode decir, tú como alcaldesa, bueno, pues cedo ya a unha persona en concreto, que creo que non é xusto. Non, unha persona en concreto non é non Por eso, teño creo, ninguna persona. por eso eu penso que, máis que unha cesión, A idea é facer subasta pública. diríase fer unha subasta pública, ao mellor postor, ao que máis lle interese. Pero bueno, só quería que sacar un precio baixo porque Sí, esa persona ten que ser autónoma, ten que asumir os gastos todos, calefacción, temos claro que a guardería ou unha casa niño para o e idea é concello, mantela aberta. a guardería ou a casa niño para o concello debe ser un servicio. Sí, pero queda limitado só a 5 rapaces, Un sitio por 6. E para o curso No, que ven, pero queda limitado a 5. si queda limitado a 5. Para o curso que ven teño 2 matrículas, ahora niño. Non abrimos plazo xa. Home, eu creo que se promocionara un pouquinho máis, se puxera uns precios asequibles, eu creo que xente Os incluso de precios xento asequibles. viña, Os precios son os que marcan, xa. porque de feito, Nós temos os eu precios sei que como temos xente que tuvo que buscarse sitios por onde pudo, outros están sin traballar porque non tuveron onde meter os rapaces, porque a guardería de Ximso non funciona ben, non hai plaza, vamos, a pública, estou falando. E tuveronse que buscar a vida, sei dun matrimonio que ela non traballa porque aquí abriuse moi tarde e ali non puderon. Aquí pode traer ainda agora. Non sería Outros un problema. marcharon porque houve problemas aquí, Marchou un neno para a privada de xente, sí. algún. Entonces eu creo que aí xuntáronse un cúmulo de circunstancias. Eu quería preguntar, vamos a ver, como se vai, que criterios se van a establecer para elegir a persona ou para a persona que vai a levar eso? Pois xa mo Porque diga ao eso secretario é- e miraremos noutros concellos fixeron. Eso é importante, porque vai a atender a rapaces. Vai atender rapaces, é que a xunta cando quita as subvención das casas niño ten uns criterios para esa persona. Ten que ser licenciado en psicología, maestro, ten certas titulacións. É un criterio que por aí. Pon a xunta para a subvención das casas niño. Non pode abrir a calquera. É que tamén eso ten un mantenimiento de alguns gastos. E con 5 rapaces, non creo eu que eso di para manter todo eso. Rentable non Ou vai moito ser. lle vai cobrar aos 5 rapaces, ou vai ser moi Perciben difícil unha manter eso subvención todo. da xunta que non sei, son 20 e pico mil euros anuales, o que perciben eses autónomos. Das casas niños, Únicamente creo se que ten algún tipo de axuda. que va a si 21.000 euros da xunta. Teño das casas niños. Está a salir agora en maio, fixeron o 31 de maio, sabe? Entón, con iso. Home, en Castro de Miño funciona, en Porqueira tamén, así máis concellos. Xa, pero tú suponte no caso de que só hai para 5 plazas. Se hai Só hai 7, 5 plazas. que haxa 7 rapaces ou 8, que pasa? Non Vai sei quedar que- 7 fora. Non sei que certo non vamos ter. Bueno, non o sabes. Non creo. Pero porque ella nunca tuveron guardería, non se gastou o que se gastou nesa guardería, co cual é un tema completamente distinto. E que hai unha inversión moi grande, Pero en feita, cambio de pechala será mellor facela así. Aproveitala. non sei cual é a mellor solución. O que creo é que o que dice José Antonio, posiblemente non se estén buscando todas as facilidades que hai que buscar. É que despois do que se gastou nesa guardería, e os primeiros anos funcionou perfectamente, deixou de funcionar cando o ano pasado pois, cambiaste certas cousas que non había motivo a cambiar, simplemente as quixeste cambiar,
E a raíz disso, pues, empezaron os problemas. E eso sí, o sabedes que sí. Empezaron os problemas que veu con o tema das casas niño, moitos nenos viñan aquí. Antes de que se empezaran as casas de niños, xa estaba isto funcionando. Empezaron o E ano eso- pasado, o curso pasado. Bueno, se empezaron bastante máis. A nivel que empezou No, empezaron o ano pasado. foi a de Vilar de Santos. A Vilar Santos non ten o mesmo problema que a mí, non ten nenos. Entonces, pues, oye, Non sei o que vai facer con eles. Está no mesmo problema. Pero, por lo que me contaron, o curso que ven de momento tamén ten 2 matrículas. Entón, será que non hai nenos. Non tiene máis. Os que nos podedes fallar os papeles, E temos o feimos as vellas agora. únicamente. Eu xa cumprí. Pero ainda pode fer máis. Tú non cumpliste ainda nada. É que hai moitos non Ni a Juli. Os que non cumpliste se guardamos para as pilas. Así nadie, non sei. Só cumpliu, vale. Non se cumpliu coa pata. Sanitorio, e a casa. Sí. Pois, home, eu creo que é unha pena perder ese servicio, pero bueno. Pois non quero perder o servicio, non poño esta opción. Porque o gasto é enorme. Pero quanto é o gasto? Pois eu día calcular, pero o gasto son pois, o personal. Son esas 2 personas, a media xornada, unha a media xornada a outra, e despois unha solxa. Mantemento, a luz. Pero o mantemento hai que facer igual, non? Non, esa persona encargada. Hai que facer todo. Sí, non? Isto é unha privatización dos servicios públicos. Privatización non é, porque esa persona vai manter os precios como mantemos nós. Como traballa as vendas da Xunta. Privatizar si é como empresa privada. É un autónomo. Sí, pero O tamén, autónomo, vertemos vendas da Xunta e vai ter uns beneficios, por así decir. pero penso unha cousa, por moita axuda que teña, se por anos vou tendo os rapaces tamén por isto, que os vai 2 matrículas, Ahora os mismo 2 hai rapaces dúas. non dá mantido. Depois ao largo do curso, pois ao mellor veñen, non sei, máis, ya non abrimos con 4, ahora temos 6. Que sei. Agora hai que nenos, non nace, que nace non este ano. Pola mala planificación que se fai nesas cousas. Fai falta facer escola niño en todos os sitios. Unha en cada pueblo. Que xa mala planificación, se iran as guarderías que había, estaban O cheas. problema é ese, que se fai en todos os lados. Eu ter guardería ou ter casa niña, que non podes ter Hai que ter todas. servicios, pero o que non se pode facer é poñer servicios onde non fan falta. Estou de acordo contigo. Eu falei no Santiago e dixeron, ou ter guardería ou ter casa niña, non podes ter as 2 cousas, non me concello. Así non dá. Pero son partidario de deixar sobre a mesa, establecer uns criterios que, por unha parte, respecten a necesidade de dar un servicio como é a guardería ou casariño, e, por outro lado, que o Concello, en certo modo, non saia o perxudicado Concello perjudicado así, non sei. neste asunto, digamos, que non pase como pasou cando da residencia, que non nos vai a costar cando un autónomo se está lucrando de certo modo, nunhas instalacións públicas, que o Concello non siga, en certo modo sí, é unha privatización É que a mí non me deixan abrir como traballamos. deste servicio, Tiene un pois, ratio mínimo de personal. vamos Que a punto de atención infantil. son partidarios de establecer pois, unhas condicións para poder coller esa concesión ou esa cesión. Non, claro, digamos. evidentemente. E ademais outra cousa, se abre, agora como é, casa niño, Sí. e as condicións son as mesmas que como a guardería Sí, ou... traballan cas mesmas condicións, únicamente o personal. Non, quero dicir os servicios. Vai dar os Son os mesmos. mesmos, pode abrir 8 horas diarias. Sí. Eu falei con concellos que as ten, e falei yo a Dirección Xeral de Familia en Santiago, e as condicións son as mesmas, o servicio presta o mismo. Nos deixamos de todo o que temos. As instalacións, ao contrario, serán moito mellores que noutros concellos. As instalacións son boas. Únicamente o límite de nenos 5. Bueno, como non dei que a septiembre ainda temos tempo, vamos completar o expediente, pero non sei se os parece. Votamos. Ten que votar. De deixar sobre a mesa a proposta isto, porque isto é o expediente incompleto. Vale, sí. Hai que sacar un arbase. Bueno, moción de urgencia. Bueno, se preguntas, tiña que responder ao cabo, non pregunta do outro día. La contratación do arquitecto.
Bueno, pois sumei o que cobraba o Murias, tanto no 2015 como no 2016. Mais proxectos que fixo durante. Xa non puxo nas memorias. Memorias había outro que xente nas veitas. Sabes que se leva moita consellería, pois non van para diante. Bueno, pois só un proxecto eu cobraba o Murias 9.012 e 9.431. E xa non trouxe as memorias, pois dixo, para de sumar. Pois o Pero falamos de anos. Falamos do 2015 e do 2017, perdón. 2017, é dicir, este ano. Sí, este ano, pero son do 2016. Facturou este ano. Mira, isto sería o 16. E isto sería do 15, para que te paso. No, vale, como no 2016, no modelo 347, que cando te pedía, non estaba reflexado, por iso digo que non podían estar facturadas. Claro, facturou no 17, por eso aparece aí. Vale, vale. Por eso non estaba aquí. Bueno, pues con todo eso xa sumamos, non sei que, máis memorias que andan por aí que teria que verlas. Vale, por tanto, o tema do arquitecto quedaríamos máis ou menos o... Quedamos máis ou... No, ainda salimos ganando un pouquinho. Vale. Depende das memorias que se fan, que hai veces vamos... Depende, claro. Vale, vemos que se contrata ahora unha empresa de asesoría xurídica Sí. por un valor de 13.000 euros ao ano. Hai necesidade real para contratar este servicio? Ahora mismo sí, porque estamos sin secretario. Esa asesoría existía, pagaba eu. Lo que eu dicho por aí alguna vez. Eu necesito estar coberta jurídicamente, pois algún día toco un ordenador do Concello ou algo. E bueno, tamén lle botou a má a Manola, porque non está demasiado posta, normal, acaba de empezar. Entón, pois o contratei. Pero como que non temos secretaria? Entrou a Manola? A Manola é secretaria accidental. Mas os temas non está posto ao 100%, digo eu. Pois entonces non creo que aforramos nada, digo. E si que aforramos. Se non é de junio. Non vai cobrar os 3, que estamos en junio. Pero vamos a ver, aforramos cando aforramos. A ver, a Manola está cobrando os cursos de secretaría que lle pertenecen por lei. Vale, se eu non estou en contra de que non cobre. A ver, porque depois mal Normal, enténdense as cousas. Eu digo que non nos intentes vender unha cousa, dices, non temos secretaria. Non, pois si, temos secretaria, Temos secretaria accidental. imagino que cobrará pois, o que tiña que cobrar, non digo nada, pero agora nos estás incorporando a unha persona a maiores, entonces ao final, pois, ao meu sí que nos compensaba ter un secretario como que non. Pero non hai. Pero entonces non nos digas que... Por aí que fun aos concellos todos de arredor para compartir. Non nos digas que... Chamei a un montón de sitios que aforramos secretarios. diñeiro. Non, é que non aforramos diñeiro. Pero que non hai un secretario. Ese é o problema. Vale, non sei se o hai, se non o hai, pero non nos digas Non, que non hai. aforramos porque non Non hai aforramos. porque buscamos por todos os medios. Porque si sumamos as cantidades, pues posiblemente salga máis. Non hai máis. Bueno, non as vou a sumar. Non hai máis. Sumas. Non, Sumas e non traigo charlas de base. pero digo che Non que... traigo do arquitecto. Digo che que... Antes de contratar, sumo. Non fago así. Pero hai máis concellos nesta situación tamén. Poucos. Moi poucos. Porque por aí que arredor teñen secretarios. Eu falei con Santiago, falei con Vilar de Santos, porque viñeron compartidos. Non queren compartir. A secretaría. Fixemos un anuncio que estaba a Conchi no colegio de secretarios. Na Fegan, tamén falei con eles, que non hai, xa en Santiago, que non había. O mellor quería un secretario compartido. Evidentemente que era o que máis enfogábamos. A ver, É que non hai, se sabe que algún mandai. A ver, pero aforramos ou non aforramos? A ver, tú estás te contradicindo, por un lado dices que aforramos, por outro lado dices que non aforramos. A ver, Un secretario compartido, claro que afogábamos e evitábamos os profesores da Manola e contrataron a asesoría xurídica. Esa é a opción que puxen desde o principio. Non había. Ni nadie pediu isto, ni nada. non sei. Se sabe un secretario, verdad, manda. Non sei, non, eso non me compete a mí, eso compete a ti como alcaldesa. Vale, como alcaldesa, toca a ti. Vale. Aparte, estás cobrando por eso. E isto A mí non me queres no equipo de goberno, vale, non me quixeches, por decreto teu me puxeches fora, vale, co cual non me pidas ahora, Bueno, pois irei buscando, ojalá veña o secretario, que era o mellor para todos.
que non teríamos este retraso, Eu, non... si tú dices que fixeches as gestións todas, vale, a tua conciencia, se tua Si conciencia a fixen está- e que de dentro do Perfecto. Concello saben. Non sei. Eu non sei, Fixeron a secretaría. por eso te preguntamos, non? Xa de tanto marchar a Conchi. Fixemos hasta anuncio e a Conchi chamou compañeiros. É imposible. Debe ter máis sorte. Non digo que tiña anterior secretario. Non digo que fixer. Sorte, a secretaria. Non, non é secretario, Que non non tiña haxa aprobado. nadie que veña para aquí, é así algo raro. Non, pois, porque tirar a parola. A ver, de feito, cando se pediu a primeira vez a Secretaría Accidental para que fora así de secretaria, o criterio era que tiña que ser licenciada en Dereito. Bueno, económicos son políticos. Bueno, non había ese perfil, deronlle a Secretaría Accidental só para trámites normales, sin informe ni nada. Acto seguido mandaron da FEGAM un escrito recitando eso, dicindo que se volvía ao criterio anterior porque non había secretarios en toda Teño aí. España. Hai unha déficit de plazas de 9.000 plazas. Entonces, se non os anos, non se poden... Pero Eso é cousa de... nadie está cuestionando Vale, eso, ese é Non, o pero bueno, pero que vai a dixeches. dar da boca da Manola, que va funcionaria, que Ese se é que os o trámites. que puxo o papel. Sí, Nadie Pero está arriba no cuestionando Debido eso, a que ni faltaban nadie moitos... está cuestionando. Pues que non había que se volvía ao criterio anterior de permitir ao traballo. personal do Concello asesorara, fora secretario, que o personal do Concello, sin ser secretario, fora secretario accidental. A ver, Cando da cita non podía vir a Eu o que me nada. choca non é a secretaria, senón que dice a alcaldesa neste caso. Dice que contrata un asesor, digamos, personal, ou concello, porque tú, pois, en moitos temas non estás ao corriente, entonces, para cubrir esa plaza, vale. Pero mellor, tendote a ti, en certos puntos, pois consultando a Diputación ou a outros A organismos, Diputación nos ten podíamos aforrar, pois, ese diñeiro, é o que digo, vale? A Eso é o que digo. Diputación ten 2 secretarios e cada un leva 8 concellos. Eso é o que digo eu. De feito, ven por aquí media hora, o jueves. Ou, bueno, por un día a semana, media hora. O que pasa é que, bueno, Mas, No que respecta tamén ao asesoramento xurídico do que falamos, non se pediron máis presupostos. non, é un contrato menor. Vai ser hasta final de ano só. Depois, por ano que ven, pediría máis. Vale, porque a ver, estamos falando de que esta persona, por 4 días de traballo ao mes, 4 cobrar- días e vai aos casos todos que haxan xulgado. Denuncia da Luisa das Orquestas, que temos obra aí, e todo o que pon aí no decreto. vale, pero en ausencia de xuicio, non vamos ter xuicios todos os meses, Home, non. Eso es por 4 días de traballo vai cobrar 968 euros. Creo que é algo completamente excesivo. tamén non cobra cando vai ao xulgado, nin a moitas historias. Vale, pero de media, De feito, por o ano foron 1000 euros de factura. pero de media ao ano, cantos xuicios podemos ter? 2, O que surja, non sei. 2, 1. Este ano tuvemos un, este ano non sei. Sí, creo que a unha media de un xuicio, 2 xuicios. A xuicio hai máis temas, por o mellor do urbanismo, estamos co de Forxás tamén. Pero É un tema delicado. eu sigo dicindo que se deberían ser un contrato menor, ser legal, todo isto, creo que se deberían pedir máis presupostos co tema de que o Concello tuvera esa asesoría jurídica. Se é certo que se necesita, pero ao menor coste posible. Claro, se os seguimos necesitando, se non vemos secretario antes, diría estas ofertas. É moi lamentable o que pasa, moi lamentable. Se hai un déficit de 9.000 secretarios en todo o país, eso alguén é responsable de que eso pase. Claro, desde logo que desde aí non somos. Bueno, pero eu creo que todos eses concellos que É que están non lle sin convocan plazas, secretario eu creo que me deberían exigir a administración pois que convoque plazas. Depois hai os casos de corrupción que hai. Como non nos vai a ver? Se non hai secretarios que fiscalicen a labor das alcaldías. Claro que non hai secretario, e os funcionarios non van ver como secretario. É que é increíble, vamos. É increíble. Pois é un Hai un problema, déficit de 9.000. é un problema a nivel 9.000 estatal. secretarios. Sí, hai un comunicado da FEGAN, que non encima da mesa. Increíble, Pero ¿no? Increíble. Por iso lle dan as competencias todos eles. Increíble.
mediados de ano seguimos en presupostos, temos unha data... Sí, 15 días ou así, porque aparte do presuposto, hai que aprobar un plan de saneamento. O presuposto está feito. Non fixo intervención da Diputación, pero hai que aprobar un plan de saneamento que está moi mal. E están traballando nisso. A que te refieres con plan de saneamento? Está elaborando a Diputación. Pois entrar a RPT e medidas de axuste ao Concello. A repente esperemos que non sexa como a última que dixeches, que votaras a un traballador e ao final tuvemos que Eso non foi indemnizar. para RPT. Digo que espero que non sea como a última que fixeches. Vale, non digo que foran a repetir, Xa sabes como os anos xulgados tamén os concellos. digo que dixeches tú que se empezaras a despedir xente e resulta que vai ao xulgado a primeira de cambio E irán máis, se fai a RPT o mellor van máis. hai que readmitilo e indemnizalo. Hai aquí moita RPT, pero seguimos coa RQR. Eu creo que a RPT pois, non a ten que facer nin a Diputación, nin nada. Eu creo que simplemente é por falar como hai que falar cos traballadores e ao mellor non hai que despedir a ninguén. Vale, ao mellor simplemente cada persona ten que estar... Eu espero que non. Vale, Non estou aquí para entonces nadie tampouco. unha RPT... Hai exceso de personal, hai que hablar. hai exceso de personal? Pois, home, pois... parte dese personal, pois contratáchelo tú e acabas de dicir que vas a despedir, Personal é o que é o da, mesmo que é o da guardería. O sea, primeiro Da guardería como sempre. contrátalo, vale, e agora pois dices que non é rentable. Entonces, eu creo que xa cando sacaste o tema da guardería o ano pasado, pois ao mellor xa había que pensar neste problema, de que non hai rapaces, sabémoslo todos, de que non nos vai a ver, tamén nos sabemos. Sí, contamos por aí. Entonces, pois un ano máis perdido e un ano máis tirando dinheiro. Vale. E posiblemente, pois, o día de mañá, pois, ainda teremos problemas cas traballadoras da guardería. Ahora mesmo con estas non, pero fixo un contrato que non puso. Termina no junio. Esperemos que non, pero bueno. Con estas non vamos ter. Eu que si Se as vexo fixera, que fixese. o que decía Pablo, o sea, ao mellor si nos é rentable a contratación dese departamento xurídico, porque, bueno, vamos pasar moitos días no xulgado. Ao mellor si. Entón, eu creo que hai que chegar a un consenso cos traballadores, eu creo que non hai que despedir a nadie, eu creo que todo o mundo ten dereito a traballar e a Eu comer. espero que non. Non hai que botar a xente. Posiblemente, ao mellor hai outros recortes máis importantes que facer, que se poden facer, e non despedir a ninguén. Eu creo que eso é máis importante, e síguense tirando diñeiro día a día. Mas, Bueno, vemos que caímos en población a media de... Bueno, temos 100 funcións de media nos últimos 6, 7, 8 anos. Por parte do Concello, hai alguna... está pensado levar a cabo alguna iniciativa co fin de fomentar o que é a natalidade, o asentamento de poboación, ou que esta caída se vexe reducida de algún xeito? eso que son todo rural. En todos os concellos. Un medicamento de raíz, a población hai que moi maior. Non ser unha media de edad de 60 anos, non sei, temos que... Tens alguna proposta? Eu ahora mesmo non teño ninguna. Eu douche unha. Sí. Que fomentes a concentración parcelaria para que a xente nova non teña que marchar a traballar Estamos fora. nisso. Non te vixo mover moito. Como estamos con Milla Mil Samariz? Temos agora con Hortos Combustos, estuvo exposta a declaración de impacto ambiental E o resto? e van a reunir a xunta local. Xa me chamaron de Orense. Un pouco no mes se reúnen a xunta local para empezar. Pois a ver, se é verdad. Non, é certo. É certo que me chamaron outro día de medio rural a semana pasada. Que en breve que se reunirá a xunta local para os combustos. Pero, a ver, xa que falamos dese tema, podemos explicar o que saliu este día na prensa do impacto medioambiental. A declaración de impacto ambiental. Esa elaborará a Consellería de Medio Ambiente. Ten que estar exposta un mes, que non está exposta. E é favorable, en contra? É favorable, pero reduce a zona. Mais. Mais. Encanto. Non sei exactamente as hectáreas. Home, pois eu por o que vin no primeiro proxecto e no que vin o outro día non se reduce nada. Sí, Non. claro, sí que reduce. Eran 234 hectáreas e siguen sendo as Ainda está exposta. 34 hectáreas. Se hai algunha alegación, A ver, vamos a ver, pero desde aquí, por túa eso parte... xa vos informará os técnicos da Consellería, que nos tía todo pechado, o tema da exposición. Pero que por túa parte, faltaste de dicir que reducían solo a 150 hectáreas.
E según os documentos da Xunta, o impacto medioambiental sigue se mantendo nas 234. Ojalá. Non. Líxeo. Non, non li iso. Vale, pues, eu lembro. Pero mellor, Vin o tema de antes e o que vexo, digo, pero vamos a ver, se estuvo dicindo aos veciños un montón de historias, un montón de mentiras, por desgracia. E resulta que o que nos dixeron en Santiago cando fomos ali sigue sendo o que nos dice o impacto medioambiental. mellor que non reduza por veciños. Vale, sí, millor, pero entonces non fai falta nin dicir cousas, nin... Eu dixo o que me dixeron desde a Consellería. Pero, non, porque na Consellería fomos nós e non se dixeron nada do que se dixo. Non se falou nunca de reducir hectáreas. Si, aquí en Orense sí que se fala. Nunca se falou. Aquí en No, o problema era o informe, ou sea, o escrito aquí famoso. Exacto. Eso está solucionado, vedes que está solucionado, Pero que non non hai... explica. Pero vale, eu que te estou Ojalá dicindo demos pa diante. que o noso deber é unir ao pueblo, non separar o pueblo. O noso deber é facer cousas polo pueblo e non fomentar a incertidumbre e crear malestar entre os veciños, que é o que se leva a Pero feito. que malestar, eso está solucionado. Pero, vamos a ver, como que está solucionado? Estou dicindo que estuveste dicindo que había unha reducción de hectáreas, que non se podía facer nada. En ningún momento, desde a Consellería, dixeron nada deso. E resulta, non, é que falta o informe medioambiental, que eso vai ser a leche. Falta, e Pois conseguimos. non foi leche, non, tú non o conseguiste. No, Non, igual que... non. Eu, pois mira, sí, eu tuve tanto que ver nesto como a ti. O Millón. mismo. Vale, e este señor e o señor Manolo. Vale, que me da. É verdade que cando fomos alá, e eso está aí, e tú sabes, vale, ali en ningún momento falaron de reducción nin de nada, o único que se dixo é do famoso escrito, nada máis. E se ves o proxecto, ves que as hectáreas siguen sendo as mesmas. Entón, nós o que te pedimos é que non mintas máis, e que efectivamente saliu todo como tiña que salir, ni máis ni menos. Por millón. Vale. Entonces, non digas, é que... As hectáreas xa, cando unha xunta local, explicarán. Non, as hectáreas están as mismas. Explicarán os técnicos, que son os expertos. Entonces, pois, home, alegro. Mira, eu, con que decía José Antonio, solicitaches que se metera a zona de Reiriz. Sí. Enviou-se para lá. Tomamos un acuerdo no pleno, non? Sí. Unanimidade, enviou-se para Digo lá. se se enviou. Sí. Claro. Por suposto, estou pendiente outra vez de reunión da Conselleira para recalcarcho. Pois agradeceríache que nos invitaras a alguén. Sin Ou problema. non a mí, porque sei que a mí me vas a invitar, pero a alguén de Reiriz, ou da Saíza, No, vou te invitar. ou de La Paza, que nos Non quero que vayas tú. que os invites a ir e que lle digas, oye, mira, Nesa vas ir tú. oye, que coste nada, que coste nada que vou ir. A ver se é verdade. Sí, fui á carne. Fui á carne. Que caro. Conselleira que de Hortas. Eu estaba che dicindo alguén de Reiriz, Pero quero que vayas tú No, tamén. pero a mí Tú eres de aquí. O Juan de Madrid non pode ir. Pues, Que non digo que vaya, que a Carmen que vaya tamén, eu quero que veña a partenaria, non teño ningún problema que me acompañes tú, nin Juan. Estamos falando de Reiriz. Sí, non? Que xa ven co pueblo, non... Non sei se esa é unha solución, pero bueno, o que José Antonio ten razón, habría moita xente xoga que ao mellor por si Creo que sí, se afincaría. E de feito, outros concellos, pois... Vos crees? Home, eu podo che por concellos de ejemplo, Bueno, a ver o que traballan aí arriba, non vengan os tía vos. Eso ten que ser unha Arriba, coordinada de moitas cousas, non só de Entón falaba outro día que agregada e xonte día, e agora van traballar todos esos parcelos. Eu dicía que sí, claro, non dará outras para atrás. A xente acéntase nun sitio se ten modo de vida, se non ten modo de vida. As parcelas vanse a decentar se hai un compromiso de cultivarla durante uns anos por parte do agricultor ou non está contemplado? Non, de cultivarla non hai compromiso. Sí, pero de que a parcela se... De que non se divida nin esa historia, sí. Sí, pero digo... Durante la limpia, digo. Digue a condicionar, es decir, a parcela vai Sí, pendiente, eso sí. vais a condicionar Sí. independientemente de que haga un compromiso por parte do agricultor de Pois o mantela. agricultor se sementa, e non, pero Sí, si vais a condicionar. vais a condicionar sin compromiso a que haxa unha obligación a sementada ou a Claro, cultivar. eso non, eso sí que non hai, pero se condiciona a Pasa partir que se de un documento tan amplo, eu dinalo, pero non sei. As hectáreas. Son 2 hectáreas.